e a cerrar o que outro día abrimos, porque non hai sin fin, non hai principio, sin principio non hai fin. Bueno, eu direi algo despois, se há lugar, ou tempo, pero primeiro ten a palabra Fernando Ramallo, que para iso é o causante desta reunión aquí, e nos vai explicar algo de metodoloxía para actuar por o futuro, non? Sí, ben, bueno, pois, en primeiro lugar, quero agradecer a todo o mundo a súa participación neste foro, para min particularmente, ben estimulante, no que aprendi moitas cousas, tomei moitas notas, terei en conta moitas das vosas achegas inmediatamente cando chegue o próximo informe do Estado, que será nos próximos meses. Ben, pero en todo caso, grazas por acomodarvos tan ben os tempos e a metodoloxía que seguimos hasta agora, así que non teño máis que decir que estou moi contento co resultado final. Ben, pero parte dese resultado final é que queremos trascender, non? Que o foro que non que saia destes muros que nos rodean tan interesantes, deste edificio, desta institución, é chegar á sociedade, pero tamén chegar ás autoridades en xeral. Entón, estamos ideando, xa o comentei en algún correo electrónico a todas e a todos vos hai semanas, a posibilidade de facer bueno, desde logo non vamos a facer unha publicación nese sentido de as vosas achegas ou as achegas de todos nós, senón queremos facer unhas conclusións comuns. Nós acabamos de preparar agora, que Charo dará conta despois disto, unhas conclusións provisionais, un folio, que veredes, pero que pode servir, queremos que sirvamos, como ferramenta metodolóxica válida para o que vou explicar agora mesmo. Se estamos de acordo, porque todo isto é unhas conclusións que teñamos que sacar entre todos, particularmente entre vós. A idea sería que de cada lingua presente neste foro teñamos un folio como unha especie de decálogo, donde cada un de vos, por exemplo, imaginadevos as dúas persoas de euskera en Navarra, pois elaboren ese documento común, as dúas persoas de aranés, etc. Non unha por persoa, sino unha por lingua. A persoa do Amasic, que sería unha única persoa, un folio. Bueno, que nos enviedes nun prazo moi breve un folio cunha especie de decálogo sobre a vosa lingua, sobre os avances, os retrocesos, as principais eivas, o que consideredes oportuno que é unha reflexión, como reflexión saída deste foro, para despois, unha vez recibidas esas 12 ou 14 páxinas, unha por lingua, digamos, todas elas, se elabore aquí no Consello de Cultura Galega unha conclusión global que se enviará novamente a todas e a todos vos, para que fagades comentarios oportunos a ese documento, e cando teñamos o documento final, pero isto, os prazos a vos direi agora, os que presentamos son así, inmediatos, en quente, ese documento é o que supoño se subirá á web do Consello da Cultura Galega, en galego, naturalmente, se enviará a todo o mundo, pero a traducción teredes que encargarvos vos dese documento final e, por suposto, que se faga público en todos os lugares que consideredes. Pero, ademais de facerse público e de distribuílo, o objetivo é enviálo a todas as autoridades regionais e as autoridades estatais, pues, simplemente como as conclusións deste foro de debate, porque esa dimensión, diremos política, porque efectivamente ten esa dimensión política, queremos tamén que estea presente, porque creemos que é necesario pues, para que se saiban os resultados deste debate. Ben, os prazos. Ese documento, ese folio, debería enviarse o venres que ven. É dicir, 7 días para enviar un folio. Ahora veredes o exemplo que temos aquí, que acabamos de preparar, e que Charo lerá. É dicir, un folio, este é xeral, non é sobre o caso galego. É xeral, e agora o lerá Charo e veredes como é. É dicir, a idea sería, por qué? Porque queremos ver se o podemos mandar ao Goberno de Madrid antes de que mande o seu informe. Esta sería a cuestión. E o Goberno da Generalitat antes de que envíe o seu informe a Madrid, o Goberno da Xunta de Galicia antes de que envíe o seu informe a Madrid. Esta sería un pouco a dinámica, se queremos ter algunha relevancia nese sentido. Se non, desde logo, quedará interno, non pasará nada, pero será outra funcionalidade. Entón, eu pídovos que, para non alterar moitos correos electrónicos, o meu mesmo correo que todo o mundo coñece xa, me enviedes antes do venres que ven, con data límite, o día 7, ese documento. Desde logo, preferiría, claro, vamos ter que propoñerlo en galego, así que mandade nunha lingua que poidamos traballar con ela, etcétera.
Bueno, esta sería a dinámica. Isto esperemos que despois nós inmediatamente reelaboremos a conclusión, enviémola e a ver se antes de fin de xullo, que este sería o obxectivo, temos o documento final. Non teño unha data, se vai ser o 23 ou 24, desde logo aquí debería ser antes sempre do 25. 25 de xullo, despois empeza xa casi o período de descanso ben merecido para todos e para todas. Bueno, se tedes despois algunha consulta sobre iso, pois podemos falalo, pero esta sería a idea. Eu non teño máis que volver a agradecervos todo o esforzo e espero que este tipo de foros se repitan en outros territorios ou mesmo tamén outra vez neste Santiago de Compostela máxico. Gracias, Fernando. Eu tenho a palabra a Rosario Álvarez Blanco. Ben, eu quería tamén comezar agradecendo a todos a vosa participación, o entusiasmo con que acollestes a nosa idea, o feito de que con ese entusiasmo conseguiramos reunir a todos, porque non fallou ninguna das linguas, por lo tanto, mil grazas por todo iso. Tamén por os resistentes que estades hasta a última hora desta tarde de venres aquí, que por fin deixou de chover, gracias redobradas, e quería tamén... O gaiteiro. O exército se marchou. Se marchou o gaiteiro. Perdón, agora que marchou o gaiteiro podíamos empezar a falar sin que nos estorbase a gaita, pero tamén quería agradecerlle a organización disto, digo porque eu sou parte da organización, pero todos organizaron moito máis que a min e de maneira especial todos sabedes a través dos correos electrónicos o traballo inmenso que asumiu Fernando de coordinación de todo isto, non? Ben, el dixo que nos teamos aquí un modelo, bueno, non diría tanto, nos temos un folio que redactamos así rapidamente latando a mesa anterior para termos unhas liñas que poder ler a modo de conclusións que debedes entender de maneira moi provisional. Decimos así, primeiro, son 6 puntos. A Carta, como Tratado Internacional sobre a Protección e Promoción das Linguas Regionais e Minoritarias, precisa unha maior divulgación social e, asemade, un maior recoñecemento institucional. Segundo, por vez primeira, representantes de todas as linguas faladas nas distintas comunidades do Estado, oficiais e non oficiais, xuntáronse en Santiago de Compostela para abordar a situación de cada unha a respecto do cumprimento dos compromisos suscritos polo Goberno español. Terceiro, o foro abordou os avances, os estancamentos e os retrocesos constatados no día a día polas comunidades de falantes desde o último informe 2010-2013 emitido polo Comité de Expertos e das recomendacións do Comité de Ministros do Consello de Europa. Cuarto, respecto das linguas non oficiais, amasí, árabe ceutí, aragonés, asturiano, caló, catalán de Aragón e Murcia, fala Extremadura, galego de Asturias máis Castela e León, leonés e portugués en Extremadura. Sinalamos só 2 aspectos, de momento. Constátase a necesidade extrema de protección e promoción a partir dunha política lingüística ben estruturada que inclúa o establecemento da oficialidade indispensable para a súa supervivencia. Segundo, púxose de manifesto que situacións sociais e lingüísticas análogas, cidadáns do Estado español ven incumpridos os seus dereitos constitucionais en materia de lingua por pertenceren a comunidades autónomas diferentes. Quinto, sobre as linguas oficiais, aranés, catalán, Cataluña, Illas Baleares, País Valenciano, Éuscaro, Navarra, País Vasco e galego en Galicia, o foro, sinalamos 3 puntos, puxo de manifesto que as principais eivas detectadas no cuarto informe do Comité de Expertos, repito, 2010-2013, aínda se manteñen, en algúns casos empeoraron. Constatou que hai un desaxuste entre o comportamento do Goberno central e o das comunidades autónomas. Sinalouse moi claramente que os organismos dependentes da Administración Central do Estado e do Goberno de España non asumen como causa propia a defensa e a promoción da diversidade lingüística que os obrigan aos compromisos adquiridos coa ratificación da Carta. Os avances grandes ou pequenos, dependendo dos casos, que se teñen producido débense ás actuacións dos gobernos autonómicos ou locais de acordo limitados polo seu ámbito competencial.
e detéctase que hai diferenzas notables entre comunidades autónomas no cumprimento dos compromisos respecto ás linguas oficiais, especialmente graves nos artigos 8, de educación, como todos sabedes, e 11, medios de comunicación. Igualmente, hai diferencias notables entre falantes dunha mesma lingua en distintas comunidades autónomas. E sexto e último, é menester establecer de xeito periódico un espazo de traballo para avanzarmos na creación dunha sociedade que acepte como feito enriquecedora a súa diversidade lingüística e para contribuirmos na consecución dos compromisos adquiridos polo Goberno Central. Aí acaban estas conclusións apresuradas que fixemos durante a sesión anterior. E acabou. Pues entonces... iba a pedir un aplauso, pero xa que vos adiantastes, solo me queda decir que, un pouco a moda brasileira, que eu creo que debo parabenizar aos organizadores e a vosos presentes e ponentes e non ponentes, por a constancia, polo traballo feito, por chegar a unhas conclusións ou intentar chegar tamén a unhas conclusións que poidan ter algún alcance político. Nada faría máis feliz, en principio, a institución na que vos acolle, pero tamén penso que a todas as institucións que aquí representades ou as linguas e espacios culturais que representades, que isto non ficase aquí, senón que tivese algún recorrido ulterior. De modo que, nese sentido, os meus parabéns son sinceiros e, ademais, animadores para o futuro. Logo, teria que facer algúns reflexións máis, pero só se me ocurre, eu non podo facer conclusións, pero ao fío do que escoitei, especialmente dos colegas, dos representantes das institucións que están un pouco máis próximas de nós, creo que está claro que hai un problema de protección, de quen debe protexer e cuidar as linguas. Eu levo algo pensado sobre isto. A verdade é que sobre políticas lingüísticas está moito escrito, pero nunca acabamos de entendernos. Pero é evidente que esta perspectiva que Manuel Forcano aludeu un pouco medioambientalista das linguas, no sentido de que debe haber... É unha obriga da democracia protexer as minorías, os que están pior, os que non teñen moitos medios, e, por tanto, aqueles que necesitan máis recursos son xustamente aqueles que non teñen forza para recadalos. Desde punto de vista, creo que, claro, ahora está moi de moda criticar a transición, eu non vou facer eso, nin a Constitución do 78, que tampouco, porque non concordo con moitas das críticas que se fan, como digo, como historiador, pero sí que teño que decir que a non construción dunha perspectiva alo menos federal, que non federal de feito, non federal de boca, do Estado español, leva a esta disociación tan evidente que creo as linguas chamadas regionais ou oficiais na súa autonomía son competencia desas autonomías e non do Estado. O Estado está libre de ter que facer nada nese punto. E creo que isto é un error moi grande. Indiría máis que as autonomías teñen que prestar algunha atención máis á lingua común e o Estado protexer debidamente as linguas chamadas regionais. Creo que aquí tamén habría que pensar en como revisar mesmo o nome da carta. Porque na literatura politolóxica e historiográfica é moi común aludir a estos espacios políticos como subestatais. Subestatais, polo menos, sería un pouco menos, digamos que, despectivo. É evidente que as linguas son estatais ou nacionais, pero nacionais conteñen unha idea moi precisa, decimonónica, en certo modo, de unión de Estado e nación. Subestatais é unha cuestión política e administrativa. A carta, aquí, como está o representante do Comité de Expertos, non sei se isto é posible nin tan sequera debatilo, pero digo como reflexión. Finalmente, creo que temos un déficit de pedagogía da diferencia. E que isto é o que penso, creo que hai moitos anos que se ven advertindo desto, moitos politólogos, especialmente de sensibilidade federalista, o están facendo. Creo que hai que volver a insistir nesto, que os medios de comunicación
son un instrumento que non está aproveitado nesta dirección, que os dirixentes políticos non o fan. Solo o rei emérito penso que era capaz de falar, non sei se en euskera, pero no resto das linguas da península. Sí, bueno, decir unhas palabras. Sí, decir unhas palabras. Decir unhas palabras, sobre todo en portugués. Sobre todo en portugués. Pero ningún dos outros líderes, dos presidentes de goberno que temos tido hasta agora, fixo nin tan siquiera a tentativa de actuar nesta dirección. Simbólicamente. Por tanto, aquí temos un déficit extraordinario que deberíamos aproveitar tamén, non sei se vale para unha conclusión ulterior, reclamar a utilización dos medios de comunicación e o valor simbólico dos principais dirixentes políticos para que un señor que habita en Almadén ou habita en Guadalajara non considera unha lingua estranxeira un que fala en catalán, euskera, en galego ou en aranés ou que sei. Que este é o problema. Se é unha lingua estranxeira ou non. É unha lingua que é de todos os españois ou é só dunha parte? Hai que recordar que o 40% da poboación española vive en territorios que teñen máis dunha lingua. 40%. Por tanto, non estamos falando dunha minoría. O que pasa é que son minorías sucesivas, que non se poden sumar todas, porque non se poden sumar cataláns con éuscaros, con galegos, con araneses, etc. Pero é unha porcentaxe moi importante. Por tanto, creo que nos queda aquí moito traballo por facer. Non vos quero complicar máis a vida. Volvo ao principio, quero vos agradecer volver a dar os parabéns por esta organización, por este foro, o traballo de Fernando Ramallo e do apoio do Consello de Europa neste punto, e de Sisto Molina, foi importante. O traballo que desenvolveu aquí e que coordinou Rosario Álvarez tamén. O Consello está moi satisfeito de que puidéramos chegar a este punto. Non é a primeira vez que facemos este tipo de debates, pero quizá con esta amplitude e con esta amplitude e completude, é dicir, con todas as linguas da península, agás o mirandés e o portugués. E illas, Ceuta e Melilla. Sí, bueno, pero non agás o mirandés e o portugués, que eu abogaba porque estiveran presentes. No, portugués estivo presente. Non, portugués sí, pero portugués en España. E estivo mirandés. No, disculpa, se mal pagador. Agás estas dúas estiveron todas representadas e, por tanto, creo que se pode considerar como un foro plenamente representativo. Espero que teñades un bon fin de semana. Se ficades cá en Galicia, pois creo que teredes algúns motivos para a satisfacción e o lecer e o disfrute, e se infelizmente vos ides, pois hasta outra vez que nos vexamos. Gracias a todos. Bueno,